Pontevedra é a única cidade española que forma parte da Partnership Greening Cities. Trátase dunha alianza europea para a renaturalización das urbes. Vamos formar parte dunha liga, podemos chamarlle a Liga de Campeóns ou podemos chamarlle o equipo, a cúpula locomotora das cidades europeas que deseñan políticas verdes e políticas azuis, que vamos ter unha misión fundamental, que é asesorar a Comisión Europea no deseño das políticas verdes e azuis no conxunto da Unión. Desta alianza forman parte outras 7 cidades europeas, como Roma, Lisboa, Utrecht ou Tampere. Tamén 14 entidades rexionais, nacionais e europeas, como o Banco Europeo de Investimentos. Estando, ademais, o Banco Europeo de Inversións polo medio, vamos a axudarlle tamén a Unión Europea, co punto de vista pontevedrés, a definir cales van ser os mecanismos de financiación e os criterios de financiamento desas futuras accións ao longo dos próximos anos. O obxectivo é deseñar un plan de acción que será aprobado e adoptado pola Comisión Europea para o impulso das infraestructuras verdes e azuis no ámbito urbano. O horizonte temporal é de 3 anos. Tendo unha estrategia como a que temos, que é o Pontevedra Flúe, que xa presentamos con todas as accións de recuperación nos entornos verdes e azuis da cidade, vamos ter a oportunidade de que antes de que Europa defina que proxectos son prioritarios para os próximos anos e que criterios se van a utilizar para financiar eses proxectos, vamos ter a oportunidade de que a Unión Europea nos escoite e de poñer en riba da mesa aquelas cuestións que nos entendemos que son prioritarias. Segundo Puentes, isto permitirá a Pontevedra seguir sendo un referente a nivel mundial. Novamente, Pontevedra segue referenciándose a nivel mundial, neste caso, en algo que tiñamos pendente, que é a recuperación de espazos naturais, a recuperación de entornos fluviais e todas as políticas que levan esta etiqueta do verde e azul, que parece que serán as que definan os próximos, ou a maior parte, ou unha boa parte polo menos, dos fondos europeos que cheguen aos conxunto dos países nos próximos anos. As reunións comezarán en xaneiro de 2023.